Saluda aí. Hola, que tal? Estamos aquí en Madrid e vamos no Led Zeppelin. Estamos indo a gran velocidade surcando as terras de Madrid. Isto é algo moi atrevido que fixemos. Madre mía, imos tomar unha curva. ¡Peladillito! ¡Peladillito! Peladillito. Unha atracción peligrosa. Unha atracción super mega peligrosa. Unha das peores de España e de Europa. Temos uns collóns como un toro. E imos ir a esta montaña rusa. Fíjate que vistas.